Bueno, pues falábamos antes con Bea de asociacións culturais. Eu falaba lle a Bea cando estaba en Santiago, xa o vía como outra xeración maior que a nosotros, a Asociación Cultural O Galo. Bueno, sabedes que nos anos 60 aquí houve unha asociacionismo cultural en Galicia, moi importante, en cada localidade. En Santiago, eu sempre cito O Galo. Na Coruña, hai que citar o Facho, que para estas cousas da memoria, estas placas, pois, culturalmente, foi, que nos, as foi colocando, pero en tempos moi, sin ninguna axuda oficial. Bueno, pois, quero facer algunha pregunta. Agora desembocamos na Praza de María Pita. E damos aí unha pincelada. Xulio, sería interesante para o Liceo Brigantino tamén, quizás, pola estrela da Fonte do Xuramento. Non sei se procede, pero como cae de camín. non sei como veredes vos, pero son ao... 12:30. 12:30.